o nome de Guitiritzo a 12 por mor do seu produto gastronómico máis recoñecido. Temos ese produto, que é unha torta de billo, torta única de Guitiriz, que se pensados a orixe, se nos vamos a tempo atrás, hai 60 anos, máis ou menos, cando empezou a fabricarse, pois ninguén esperaba que chegara a ter o éxito que ten. A torta de millo recupera a súa festa este domingo, día 23, da man do Concello e coa chegada da Deputación. É tamén unha oportunidade económica e de emprego para o Concello de Guitiriz, aparte de ser un importante atractivo turístico, se somos capaces, como é en este caso o Concello, de aglutinar en torno á torta de millo un día, dous días, en realidade, de actividades importantes e innovadoras. Ten moita tradición, pero que hasta agora pois non tuvemos unha festa que a representara no seu conxunto, non? Bueno, saltar a parte da torta de millo, pois todas as bondades do Concello de Guitiriz. Luarna Lubre actuará na festa de exaltación da Larpeirada que leva o nome de Guitiriz por toda a península. Que non van a estar solos, porque para min é moi importante que van a colaborar os alumnos da Escola de Música. Alumnos da Escola de Música de Guitiriz van a tocar unhas pezas co grupo Luarna Lubre. O programa da festa ben cargado de sorpresas. Exposición de coches antigos, xantar ao aire libre, xogos populares, obradoiros de artesanía e o pregón do humorista Xacobe Pérez. E aínda máis. Habrá degustación de torta, por suposto, habrá algunha sorpresa máis, habrá un pequeno concurso que non quero desvelar este ese día, que vai a axudarnos a que precisamente a festa teña continuidade. Entre as novidades, o día da festa procederase o nomeamento de tres embaixadores da torta de Guitiriz. En a véspera, conferencia na Casa Baneira e logo observación do Ceo Olimpo da Terracha dende a praza da Vila Termal.